Ola, son María Laje, teño 26 anos e son profe de Física e Química no IES Muralla Romana. Estudiei Química en Santiago de Compostela, despois fixe un máster en Investigación Química, pero acabeime decantando pola docencia, saquei a OPO a primeira e este é o meu primer destino. Foi unha situación rara, tiña bastantes nervios, pero en xeral moi ben, se trataronme moito mellor do que me esperaba. A dificultade de acceso á vivenda. A miña xeración costalle moito aforrar o suficiente como para acceder á mesma. Todo o seu salario, a maior parte do seu salario, vai directo a gastos como o alquiler, a comida, gastos básicos. Quizáis o cambio máis duro de ver é a radicalización cara ás dereitas que estou vendo no alumnado. É duro ver como fan apoxeo de cousas, de barbaridades.